típica deste entroido é a bica blanca de Laza. É un biscoito típico deste concello de Ourense, onde é moi coñecido o seu entroido. A máscara tradicional de Laza son os peliqueiros que recorren o pobo durante os días de entroido, facendo soar os seus cencerros. O domingo de entroido, a saída da misa, os peliqueiros fan as súas carreiras na praza do pobo e, mentres, faise o reparto deste doce, vende un carro antigo, decorado para a ocasión. Imos comezar. Os ingredientes son 4 claras de ovos, 175 gramos de fariña, 175 ml de nata para montar, 200 gramos de azúcar, máis 50 gramos para cobertura. O primeiro paso é montar a nata, que debe estar moi fría. A nata así xa estaría moi ben. Agora imos a bater a clara co azúcar. Imos pouco a pouco engadindo a azúcar. Cando saen uns piquiños así, perfecta. Agora toca peneirar a farinha. Agora engadimos a farinha nas claras. Removendo suavemente para que non baixe. Agora engadimos a nata reservada pouco a pouco. Agora botamos por riba o azúcar que tiñemos reservado. Agora metémolo no forno durante 35-40 minutos a 180 grados. Mentre a bica cociñase, imos facer nubes disfrazadas. Metemos as nubes ata metade de chocolate e logo as decoramos. Volvemos a facer, pero agora metemos en coco. A miña bica xa saiu do forno. Agora, a zampala. ¡Feliz entroido!